O prezo do ouro incrementouse nos mercados un 1% e acada un máximo histórico con 3.570 dólares por onza. O metal acumula unha revalorización superior ao 36% no que vai deste ano e os expertos apuntan a que aínda non tocou teito. Iria Soengas. Si, ademais do valor estético que poidan ter xoias como esta, está o ouro bancario, un activo refuxio para os inversores que tiran do metal fronte á inflación ou ás variacións do sistema monetario. Boa mostra disto é o prezo do ouro que se incrementou nos últimos meses. Para que se fagan unha idea, este lingote custa máis de 10.000 euros e son só 100 gramos de ouro puro. No que vai de ano, o ouro acumula unha revalorización superior ao 36%. Son moitos os motivos da suba, malia que a principal explicación está na inestabilidade da economía internacional. Entón, todos os capitais tenden a poñer o foco en algo que non dependa nin dunha persoa, nos seus caprichos ou vaivens, nin dun goberno, unha política determinada, nin da solvencia dun banco. Esas características as dá precisamente o ouro. Agora o ouro de 24 quilates custa case 3.600 dólares por onza, que é a unidade de referencia internacional. Imos facer a conversión. Son algo máis de 3.100 euros por 31 gramos de ouro puro, arredor de 100 euros o gramo. Eu diría por arriba de 50 euros un gramo de ouro, sí. 100 euros o gramo, máis ou menos, non? Un gramo de ouro? Nin idea. Así as cousas, cada vez son máis os que optan por investir en ouro para protexer os seus aforros. El euro cada día compra menos. Sin embargo, el gramo de oro mantiene su poder de compra en el tiempo. La gente se está dando cuenta de esto y muchos orientan su ahorro hacia el lado del oro físico. As vellas xoias familiares poden ter moito máis valor co sentimental, iso sí, sempre que sexan do ouro de lei de 18 quilates. El oro de 18, pues cerca de un 30% son metales aliados y el 70% aproximadamente es oro puro, mientras que en el oro bancario o oro de 24 es 100% oro. Din os expertos que a tendencia alcista vaise manter e que o ouro podería acadar os 3.800 dólares por onza en menos de 3 meses.